imaxes que vedes de ver son imaxes en exclusiva de Estrada Televisión dun niño de porcoespiños que as nosas cámaras toparon en Matalobos. Saudos e benvidos aos servizos informativos de Estrada Televisión. Vemos as novas máis destacadas do día en titulares. Froitos, coa inserción laboral dunha das súas compoñentes, unha alumna do módulo de instalacións, que dende o luns pasou a formar parte do cadro de persoal dunha empresa estradense. A colocación é resultado da xestión conxunta da dirección do Obradoiro e da orientadora laboral do Concello. Compre salientar que esta contratación realizouse mesmo antes de que o Obradoiro remate as programación, que non hai grandes eventos, sobre todo de pago, o que hai é todo de pago, todo gratuito, pero penso que hai para todos os tramos de idade, todos os días a partir das 4:30 no mesmo sitio, na Plaza do Mercado.